chicos e chicas, hoxe temos aquí a Irene, unha artista local que, bueno, dedícase un pouco a todo, é coreógrafa, artes escénicas, dramaturga, directora de teatro e demais, e vai nos comentar hoxe un pouco do seu mundillo. Bueno, gracias. Benvida. Que tal, chicos? Gracias por invitarme. Nada, gracias a ti por vir. Perdón pola voz, repito, que vergonza. Non pasa nada, non pasa nada. Nada, mire, eu quería preguntarche quen é Irene, a que se dedica, que fixo ou que está facendo. Un poquinho a trayectoria toda. Santo Dios. Quen é Irene non o teño claro aínda, vamos, que so. Fixen artes escénicas. No, bueno, non sei en que ano me fun para Málaga, sinceramente. E creo que tampouco quero pensar ahora mismo porque non vai dar mareo. Pero aos 17 funme. En realidad eu quería estudiar, non quería estudiar comunicación audiovisual, pero estaba matriculada en comunicación audiovisual na Coruña. Pero estaba super amargada, eu non quería facer eso, pero tampouco sabía como a posibilidade de que se podía estudiar o que eu estudiei. Sabía da ESAD de Vigo, pero a ESAD de Vigo é de teatro. Eu, aínda que agora non me parece, eu pensaba, o teatro para min, a mí non me gusta o teatro, non fixen teatro na miña vida, eu quería bailar, eu bailaba, entón era moviendo máis eso, o baile, a cámara, e esa descarteina moitísimo, entonces que era máis parecido a cámaras, pois estar detrás. Metíme en comunicación audiovisual en Coruña, pero a miña nai cando estaba amargadísima, pensaba, Dios mío, que non quero facer isto, ademais, dramas amorosos que eu son moi intensa, e pensei que mal momento, e a selectividade por dramas amorosos saleume fatal, non entrei en Santiago, mireu para Coruña, casi nadie iba para lá, e dixome miña nai, encontrei unha escuela en Málaga de artes escénicas, que ao mellor ten un campamento de verán, pois podo ir facer se queres, bailas, cantas, que eu non canto, repito, non canto, pero meterme a cantar tamén, interpretas un pouco e tal, e despois veste, e ao mellor empezas con un pouco máis de ganas. E fun, pareceu unha idea increíble, eu quería escapar daqui, nese momento, cando cheguei alá, eran, pois creo que un mes, unha cousa así, mes e medio, máis ou menos. E cando cheguei alá, estaban xusto cursando como os exámenes finales os alumnos que estaban matriculados durante todo o ano, nese momentos de cuarto de carreira, terceiro e cuarto de carreira. E claro, nós estábamos no campamento e víamolos tipo UPA Dance. Vos pillamos UPA Dance? Non. A miña vida inteira, vale, pois UPA Dance é unha academia de baile tamén, e a xente que chegaba todos os días, con as mochilas, poñas as puntas de baile, poñas a entrenar, e eu víos chegar así e pensaba, ai, eu quero ser esta persona tamén, víos preparar as barras de ballet, víos ensayar cos papeles, repasar textos, eu pensaba, isto é increíble, era como outro mundo, para mí era outro mundo. Era unha escola super pequeniña, en plan, serían, 80 personas ou unha cousa así. E as miñas profesoras decíanme, eu creo que ti te queres quedar aquí, eu pensaba, eu creo que tamén. Pero claro, eu que sei, estaba matriculada, tiña piso, tiña 17 anos, era en Málaga, o sea, como que non me planteara tampouco. Aquí nadie, a miña tutora non, a orientadora do instituto, que, bueno, miña pobre, tampouco é culpa dela, supoño que me decía por ben, pero dicíame, se nunca fixastes ballet, agora non o vas a poder facer. Como te vas a dedicarte a isto se tes 17 anos? Era como, pódelo levar como hobby, e eu pensaba, bueno, pois igual sí. E nada, cando cheguei ali xa foi como, mira, non. E un día chamei a miña nai e dixenlle, mamá, eu penso que quero quedar. A miña nai dixo, eu sabía que ibas querer facer antes ou despois, mellor antes que despois. E nada, xa viñeron, buscamos piso, e ala quedei. Logo estabas en Coruña, non cheguei a pisar Coruña, xa foste para Málaga directamente e ali quedastes. E ali quedei. E ali quedastes. Sí, isto foi en agosto e empezaba o curso en septiembre. Quedases ese ano. E 4 máis. E 4 máis. Bueno, o sea, sí, ese ano inteiro e 3 anos máis. En Málaga. E despois, cando acabei en Málaga, funme para Madrid. Claro, empecé querendo ser bailarina, pero a medida que iba descubrindo a escuela, dábame conta de que sí, que me gusta bailar, pero que non quería... Non era... O sea, que ahora mesmo traballo de eso tamén, dame de comer, gracias a Dios, pero non era meu. Fui descubrindo teatro pouco a pouco. E era pasión. Sí. E cando descubrí o teatro foi como... Tamén vai un poquinho na man co baile, o teatro, todo. Por eso.
que ao final tamén é estar nun escenario, co público, vai un Sí, poquinho da man. sí, e axúdache moito, eu noteino moitísimo o que che axuda a ter a conciencia corporal, o mellor que che dá o baile, a conciencia do espacio, saber como te moves, tamén son habilidades que tes para en unha obra de teatro moitas veces. Eu teño feito obras de teatro nas que salía momento de baile o que se usaba e iso axuda moito, son super complementarias, sí. Logo, que foi o que che inspirou para ir ao teatro? Porque empezaste no baile, dixestes que é algo que, bueno, gustábache, pero tampouco era... Igual non era a tua pasión, e chegaste No, ao para teatro e abriuse o mundo. Que foi eso que vistes? Pois foi, primeiro, entender a interpretación. O sea, eu sabía que a mí a interpretación era o que máis me gustaba no mundo. O sea, a realidad, dígoche que eu non quería o teatro como opción profesional, pero a realidade é que o que eu primeiro fixen en toda a miña vida foi teatro. Sí. O sea, eu recordo con meu irmán obligalo a disfrazarse con meu irmán e con miña vecina, con Nati, a disfrazarse, montaba obras de teatro con Marta Salas, que as miñas amigas, escribínlles un musical a todas, deilles o seu texto, obligueillos a estudiar. Sí, eso comentábalo tamén linos nun periódico. Sí, literal, e poñía a miña avoa, temos, ainda outro día encontrei uns vídeos, témolas todas grabadas, sobre todo, eu tomei moi forte polo género de terror, eu facía obras de terror, sí, a mí encantábame, entón realmente eu pasei toda a miña vida facendo teatro. Pero despois máis adulta pensei, adolescente pensei, isto, no, salida profesional, no. E xa foi moitísimos anos moitísimos, estou exagerando moitísimo, exagerada, en terceiro de carreira, tuvemos un profesor, foi como pouco a pouco, eu a interpretación empezaba a gustar cada vez máis, estudiala, pero ao final estudias unha técnica, a técnica é distinta para teatro que para cámara. E cando máis nos metemos en teatro foi en terceiro, con un profesor que se chama Cano. Empezamos a estudiar máis os textos, tuvemos unha profesora tamén increíble, para min das mellores que hai en España ahora mismo, en verso, de poesía. Tuvemos un profesor musical que se chama Ricard Reguán, que tamén é un director de musicales increíble, é super importante aquí en España. E como que con eles tres foi un pouco a mezcla de que empezamos a ver como era interpretar en tablas, non tanto como para unha cámara. E aí foi cando descubrimos textos teatrales, empezamos a ler máis, empezamos a ler tanto textos de como se interpreta, o sea, un pouco máis ensaios, e obras de teatro, empecé a ver máis, empezaron, non sei, a poñerme en contacto con el. Eu recordo que foi nunha clase cando dixen, Dios, isto é increíble. Nunha clase facendo unha escena da casa de Bernarda Alba, con unha compañeira miña, facía Adela, ela facía Martirio, e foi a sensación de isto moi friki, Isto é moi friki. É que a interpretación é increíble, chicos, pero non quero meterme moito neste tema porque é demasiado pesado. Pero que me poño intensa tamén. Pero é increíble porque chega un momento no que se ti estás concentrado, vives eso. Sí. Era moi frustrante porque a veces non eras capaz de conectar e pensabas, joder, por que non estou metida neste personaje? Actuábalo desde fora. E con este profesor entendín que cada un ten a súa forma. Eu sempre intentaba meterme desde a cabeza e entender un personaje desde a cabeza e eu non tiña esa concentración. O sea, eu son moi dispersa. A mí se me dis, Irene, céntrate en que agora eres así, o teu pasado isto, ves de este momento. Eu pensaba, non son capaz, teño demasiadas cousas na cabeza. E ese día o profesor díxome, sal ao patio, dalle 3 voltas correndo, estaba descalza ademais para esa escena, dalle 3 voltas correndo e cando volvas a entrar na clase directamente, pum, lanzalo o texto. E fíxeno, e por primeira vez na miña vida sinto que entrei. Entón aí deime de conta de que, primeiro, de como era sentir o personaje, ao final eu estaba actuando ca miña mellor amiga da carreira e deixei de vela como ela. Sí, nunca na miña vida experimentara eso, o sea, pode facer mellor ou peor, pero nunca experimentar o pensar, Dios, estou aquí metida. O sea, de verdad son isto. Entón aí me conté como funciono eu, que son de non podo pensalo, teño que ser desde o físico e a partir de aí aprendes unha forma de traballar e engancha moitísimo. É que eu noutras entrevistas sí que teño visto, por exemplo, que para series, películas ou tal, que para meterse no personaje, por exemplo, non poden romper esa rutina de estar grabando. Por exemplo, hai un parón, claro, de comer, tal, non poden salir, quedan ali co seu... É que eso é o máis difícil de facer cámara. O sea, de feito que a min a cámara non vou dicir que non me gusta, ao final se che gusta interpretar, gustache todo, pero é que se che gusta interpretar, tenche que gustar o teatro tamén por eso. E consideras que é máis difícil? Que ao final cámara, pois hai tomas, pero, por exemplo, estar nunha obra de teatro é directo.
Exacto. Sí. E se fallas, o fallo é moito máis grande que na cámara. Claro. Sí. Se fallas non hai volta En atrás. público- Non hai, non hai gocho de primeira man. Tens que zafar como podas e estás vendidísimo. Claro. Pero tamén é verdad que se estás concentrado é todo o rato. O sea, eu teño feito obras, bueno, tamén teño feito obras de teatro que sales no primeiro acto, sales no último, e mentras estás abaixo o primeiro día super concentrado, o día 50 comendo Xa, pipas, sí. sabes? Sí, Literalmente, ou Xa. dicindo, santo Dios, que frío, ou que cansancio pensando na lista da compra. O sea, chega un momento no que cando fas unha cousa moitas veces, Claro. tes a capacidade de conectar no momento, en canto Sí. entras. Pero cámara non é solo, o sea, ao final, o bo de conectar no teatro é que cando ti entras, tes as luces, tes os compañeiros, tes o público que non o ves, pero sintes que hai unha enerxía aí, sintes que está todo predisposto para que ti actúes, e que ti eres importante, porque realmente ti eres importante. Axuda todo o demais, pero ti eres importante. En cámara, ti non eres nada importante, en cámara ti eres unha peza máis. Importante é o montaje que vai haber despois, importante é que a cámara este ben colocada, o sonidista, de repente isto que fai sombra, esta marca que aquí non che colle, Xa. isto que agora é o teu plano, agora facemos o contraplano, e tens que estar atento ao eje, o director está contigo, pero está tamén con toda a maquinaria Sí. que hai alrededor, é máis irreal. A luz faise despois en postproducción, que non, que tamén ten que haber un traballo no momento, Sí. pero non estás tan metido. En teatro, si sona música, ti escoita na música. Si hai unha luz que é para ti porque é un foco, ti estás nese foco, é para ti, é todo máis, ainda que parece mentira, é máis real no teatro. Claro, e ademais na cámara tamén é todo máis frío. Eso é. E no teatro xoga o papel o público tamén. Moitísimo, non vos podes imaginar, Non- para ben ou para mal. Sí, tamén. claro, para ben para mal, pero por Sí. exemplo, sei, nunha comedia contas algo gracioso e o público rise. Notas como... Ou non. Ou non. Eso é o peor que te pode pasar. Pero notas, o público é moi importante tamén no Moitísimo. teatro. E, Máis que nada. E na cámara non ves eso. Non ves Claro. as reaccións hasta que sala a serie, película, o que Bueno, ves as reaccións de quen che dirige, as reaccións dos compañeros a mellor que están mirando por aí, ves as reaccións do cámara que está a súa bola, quítache moito, Sí. o sea, pero é o que ti dis, o sea, ter unha persona que pagou entrada ou que non pagou entrada, pero que está predisposto a que lle guste Sí. eso, porque non está traballando, está aí disfrutando. Normalmente o público é moi agradecido, moito. Ademais, sí que a mí pasa que, polo menos, que non é mismo, por exemplo, por poñer un exemplo, ir ao cine que ir ao teatro. Claro. Ao final, o que recibes, ou ver unha peli en general en calquer lado, ao final a mí pareceme que é todo tan vivo que como que te chega máis, todas as Sí. emocións como que chegan moito máis. Sí, porque ademais hai unha cousa moi, eu noto moito, sobre todo no baile, moi pouca xente ve un baile en vivo. A maioría da xente conoce o baile, sobre todo moderno, a través dunha pantalla. Sí. Por, non sei, os vídeos, sobre todo ahora en reels de Instagram ou Sí, TikToks ou TikTok, cousas sí. así. Pero moi pouca xente veu unha coreografía en vivo, En vivo. cerca. Non vos podes imaginar a potencia que hai na cantidad de enerxía que ten unha persona. As persoas teñen moitísima enerxía. Sí. E iso pérdese todo a través dunha pantalla. O único que fai que non se perde a través dunha pantalla é a música, é un primeiro plano, é un silencio, é co que xoga despois o director ou o montador ou quen sea en ese momento. Que está todo pensado para que esa enerxía se transmita. Entonces, todo o traballo que hai detrás vai en pro de eso. No teatro só eres ti. Entonces, en vivo, a xente está recibindo a enerxía que ti tes. Notase moito cando un actor é bo ou non é bo pola presencia. O sea, notase moito, e os bailaríns o mismo. O sea, a presencia que ten unha persona, mil veces estás quieto, non é unha frase túa, ou non é un monólogo teu, ou tens que estar simplemente parado en un movimento de baile. E tens que estar. E un dos primeiros exercicios de interpretación que a nos facían era poñer unha silla no medio, tiñas que ir, sentarte, estar 3 minutos mirando aos teus compañeiros, levantarte a marchar. E despois o mismo, pero con unha emoción. E daste conta, non facendo, pero si vendo aos teus compañeiros de quen está e de quen non está. Vos notadelo, que a xente da calle, se chega un momento no que vas un pouco mal agavesiño, pero vas vendo a xente, vai juzgamentar, sobre todo isto pasa cos estudiantes de teatro, que ti dis, Dios mío, que pesados sodes, incluírome, porque son super intensos, moitísimo, e van pola vida
fijándose en todo, no que expresan as persoas, na enerxía que teñen, eu fun tamén esa persona, porque cando estás tan metido neso, Solo ves eso, entonces ves a enerxía que che transmite esta persona, que esta persona está super nos movimientos, en la expresión corporal, que é importantísimo, fijaste en todo, entonces vos daredesvos conta de que persona che aburre, que persona che di, interésame, sabes? É moi guai, eso todo. Todo, a presencia, o tono de voz, os altos, os baixos, todo. Sí, o teatro é moi vivo, sí, creas además unha conexión entre público e... Claro, e ti notalo como actor. Sí, é que a mí, bueno, fai moito tempo que non vou ao teatro, pero cando iba gustaba bastante e é o que chexía co tema co público, esa conexión que hai o público máis os artistas, os actores, está super ben. Sí. E cando non está super ben, todo o contrario. Quero dicir, ao final eu teño actuado tamén para dúas personas. O sea, literalmente, eu teño feito funcións para dúas personas cando estábamos empezando en Madrid, nunha sala super pequeniña, e falamos de La Celestina. O final, que era Melibea, bueno, non sei se conocedes a obra, pero ao final ela mátase. Tírase como de un... Vale, pois eu tiñame que tirar dunha especie de escaleira e choraba. Era unha sala pequeniña, tiña o público aquí, eran as dúas personas. Eu estaba no final do meu monólogo concentradísima, que xa sai que concentrar tamén para chorar, o sea, tens que estar moi metido, sabes? Claro, ademais que eu viña da nada, e cando ti eres consciente, o sea, cando ti estás entregado ao papel, porque ese día estás super concentrado, diste, joder, que ben, que guai. Pero cando non, ti eres consciente de, ok, isto é unha peluca, ok, son dúas personas, isto é unha escaleiriña pequena, esta sala ten 4 metros cuadrados, isto é falsísimo. Entón, cando ti te empezas a ver de fora, dis, que fajo aquí? Isto é patético. Iso é o peor que che pode pasar. Eu recordo estar chorando, pensando no fondo, isto é terrible, e ver ao tipo de diante sacar o móvil. Eu pensei, pois xa estaría, mátome, pero de verdade. Terrible, pero a xente pasa. O que te quería preguntar esta pregunta, pero ao contrario, quero dicir, cando estás no telón e miras así un poquinho, ves o público cheo, que sientes? E agora ao revés, que ves que non hai ninguén, digo, joder, que decepción, que ves que veño con todos os ánimos do mundo e para que vesen 2 personas. E ao revés, cando está todo cheo. Eso influe a hora de actuar, non? Non debería. Pero influe. A ver, depende moito. Eu, por exemplo, cando empecéi, sí, influíame moito. Porque, ao final, cando ti os fas as primeiras veces, falo con moitísima ilusión, eu que sei, imagínate, nos primeiros 3 meses que estás facendo unha obra, falo con, de verdad que tes ilusión. Entonces, ti chegas, vísteste, cambiaste, ti chegas 3 horas antes, quentas a voz, quentas o corpo, pasas texto, repasas, preparas todo, e cando preguntas, que non debes, pero preguntas, canta xente temos, e che din, chicos, hoxe estuvo flexiño, e che din que se venderon 4 entradas, dis, pois tremendo baixón. Claro. Entonces, sí que é verdad que influyes, empezas un pouco floxo, pero tamén é verdad que cando levas moito tempo, porque despois estudamos con unha comedia que se chama Loca da Rutina, estudamos 3 anos con ela, aí foi cando de verdade aprendín a que che dera igual. O sea, ao principio con La Celestina, por exemplo, que foi o primeiro que fixen, sí que era moito baixón, porque ademais era moi intensa, requería moito esforzo físico e eu acababa psicológicamente cansada. Para 2 personas pensabas, joder, tío, que para isto tanto traballo, pero sí que é verdad que acababas e esa xente, isto me desviando a donde iba antes, perdón, igual. É verdad que acababas pensando, o sea, a mellor juzgabaste toda a obra, estabas unha hora pensando, que mal, que pena, ou xusto hoxe está salindo bastante ben, pero acababas e viñenche, dicíanche, guau, como disfrutamos, canto nos gustou, é que de verdad que cho din, e sobre todo cando son pouca xente, collen unha confianza contigo, que che din, Dios, estaba aí, agradezocho moitísimo, pasino ben, e marchas para casa sentindo, que ben, porque ao final pensando, e botas, eu tamén traballei moito en hostelería, e a mí ninguén me decía, que ben o fixestes hoxe, como che agradezo que me servistes, ou non che caeu a bandexa, buah, sentime que estaba a mellor noite da miña vida, nadie, en teatro sí,
entonces é como que che acaba compensando todo. É verdad que na comedia esta que vos dicía antes, e na Locada Rutina, estuvemos 3 anos, e a sala xa así era máis grande. En esos 3 anos había días que vías a sala chea a rebosar, e había días que vías 7 personas, 8 personas. E sí, ao principio che condiciona, pero chega un punto no que dis. Tiña a 4 compañeiros que eran a miña familia ali, e siguen sendo, o sea, son xente increíble, e pensas, pasémolo ben. Pasémolo ben, pasémolo o mellor que sepamos, e como era unha comedia era moi fácil divertirse. A nos era o momento perfecto para probar cousas, ou para facerlle unha putada ao compañeiro, ou para ver como... iso fai que este máis viva, e ao final a xente... Ten habido veces de ter a sala chea e a xente non se ríe ou está moi tímida, porque iso pasa, o público contágiase. E outras veces que son 10 personas, pero cadrou que hai 2 señoras que viñan de tomar sus viños, estaban de risas, e vin, vamos a pasalo ben, e teño unha risa escandalosa, e contagian a do lado, e acaba sendo unha festa, eran 20 personas menos. Unha vez se pasou de contagiar o público a ti unha risa ou... Sí, santo Dios, sí, moitísimas veces. Sobre todo cando, isto pasa moito cando probas cousas novas cos compañeiros, porque hai outras que estás acostumbrada e xa sabes, aquí vais a rir a xente. Porque cando faz comedia, que a min é o que máis me dá a vida facer, cando faz comedia sabes onde se vai a rir a xente, que a veces non, e a veces rise onde non esperabas. Pero hai días que dis, bueno, vou probar isto novo, ou que de repente che sale algo novo, e ves que a xente reacciona, e iso é inevitable que a ti non che saque do papel. Claro. Pasaba moito, fixamos tamén unha obra de medo. Isto foi divertidísimo, chicos, isto foi o máis divertido que eu fixe na miña vida. Isto foi un pouco unha locura, cando foi do COVID, tiñamos que remontar un pouco a sala, e ocorreusenos facer como unha especie de experiencia inmersiva. A sala era moi chula, porque tiña un escenario principal, despois tiña unha sala detrás, despois tiña unhas escaleiras abaixo, unha cortina e pasabas a outra sala máis. Era super guai, pero non utilizábamos a parte de abaixo normalmente, dixemos, joder, por que non movemos o público, aproveitando que co COVID todo o mundo non poden estar como moito rato pegados, o que podemos facer é que traen as mascarillas, facer un personaje que estea encargado de ir desinfectando todo, que o vaya guiando o resto, podemos dividilos nas 3 salas, e así podemos meter a moita xente, pero que sean en grupiños pequenos. E fixemos eso, creamos unha obra de medo, na cal era como unha especie de burdel de mortos, para que os mortos puderan ir ao burdel. Era unha ida de olla, vale? En ningún momento facíamos apología á prostitución, chicos, super en contra, non iba de eso, pero, bueno, era como unha especie entre comedia e medo. Entonces metíamos moitos sustos. Claro, eu era como un pouco a maestra de ceremonias, despois eu era quen se encargaba de pasalos ás outras salas. E había un momento no que as butacas eran como así hacia arriba. E había un momento no que eu subía unhas escaleiras que estaban por aquí, me poñía detrás deles, eles non me vían porque aí non había luz, e tiraba como uns cristales, escoitábanse como uns ruidos. Asustábanse, normalmente asustábanse, pero xa estaba acostumbrada, pero unha vez que unha señora pasou moi mal, eu pensei que quedaba no sitio, juro. Un grito, que me asustei eu tamén, e despois, o sea, claro, asusteime eu, asustáronse todos, foi unha risa colectiva, eu non era capaz de seguir, porque cando é comedia ainda estás un pouco no rollo, pero nese momento estaba como super seria, super intensa, escoitando a señora, de todo, non vou decir aquí, porque pero me cago en... evidentemente riste moito, escoitas o director rise detrás, escoitas... inevitable, claro que contagiache. Pásalo moi mal. O peor que che pode pasar é un ataque de risa fora de persona. Claro, non das parada. Non das parada, e sobre todo que desconcentras, te dous que non podes parar de pensar. Como en clase, cando sabes que non te podes... Ai, que horror, o peor. Estaba a profesora mirando para ti, tía contando risa. E non paras de recordar como o tonillo. Fatal. Pero bueno, eso tamén significa que ao final estás facendo un bo traballo. Sí. Un momento moléstache, dices, estou non liando, pero despois pensalo na casa. Pero nin te molesta, porque ao final a xente agradece moito ver que as cousas están vivas. Claro. O sea que ainda intentamos que non pase, pero si ten pasado, por desgracia, que nos dá risa en algún momento, ou que alguén se equivoca, ou que o que sea. Cando é comedia que a xente non se... Claro. Incluso se ri contigo, é como que o público é moi generoso, moito máis do que queremos. É moi agradecido.
Ti estiveches, bueno, ao principio eras unha máis desas actrices que estaban no escenario, pero un día decidiches sacar a túa propia obra como directora, non? Sí, A de no sé, do del 75. en el 75. Como foi todo o trayecto de pues, pensar a idea, levarla a cabo, falar cun equipo, despois traelo a túa terra? Ajá. Como foi todo iso? Pois non foi tan premeditado, realmente foi surgindo. A sala esta que vos comento, na que estuvamos moitos anos, íbamos a ir de aí. Xa acabáramos o contrato, non tiñamos máis funcións programadas, tiñámolas pero fora da sala. Surgeu todo un pouco como o medo que nos entrou, levábamos 4 anos traballando xuntos. Éramos familia, víamonos todos os días. Surge un pouco primeiro como medo a deixar de vernos. Pensamos, jo, chicos, temos que seguir entrenando. Igual víades o vosso final tamén. Claro. Hasta aquí e a ver se podemos alargar un poquinho. Eso é. Entón, a primeira idea era quedar unha vez a semana para entrenar. Físico, buscar escenas, pasalas, traballar entre nós. Non sei ni de onde surgeu, juro, de verdad, preguntarme moitas veces, pero que non sei de onde surgeu. Eu escribí a primeira escena, que ni siquiera era a primeira escena da obra, escribí unha pola calle, eu iba pola calle camiñando, saliu unha conversación entre os dous personajes que non sabía quen eran, non sabía de onde salía esa conversación, nin a donde iba, pero era a segunda escena da obra, que é a primeira conversación que teñen os dous protagonistas, que é o que desarrolla o conflicto todo da obra. Escribí como un trociño deso, fixo moi gracia, pasa unha cousa moi patética, que te relés e faste gracia a ti mesmo. Non había dos cando pensabes, é que estuve ben aquí. Vale, pois pasoume eso, releíme só un par de días máis tarde, pensei, joder, que, en verdad, creo que está ben. Como me fixo gracia, escribí un pouco máis. Con esas dúas escenas, que nin siquiera estaban conectadas entre elas, fun os chicos, reunímonos nunha cafetería e dixenlle, mira, teño isto, non digo que teña que ser unha obra de teatro, pero podemos traballalas e ver que sale de aquí. Reíronse con elas, gustoulles, dixemos, pois empezamos a traballar. Eu tiña claro que como as escribira non me apetecía actualas, o sea, vía de fora. Entón non foi tanto eu, agora quero ser directora. Foi como surgeu así. Foi a mesma compañía que eu leva anos traballando, entonces había moitísima confianza. Estábamos moi acostumbrados a traballar xuntos, pero claro, eu non estaba acostumbrada a mandarches, que non é mandar, ao final... É un equipo, pero... Claro, non é mandar, porque non é nada autoritario, pero sí que hai roles, e sí que necesitas que confíen en ti e no que ti tes na cabeza. Ao final cambia todo, porque ti estás en riba do escenario, ahora ti tens que, como decir, entre comillas, mandar, ponte aquí, ponte alá, ti vas a facer este papel, ti o outro, cambia todo, o escenario. Claro, e sobre todo, xa máis que cambiar físicamente, un actor vese moi exposto, ao final ti traballas co teu corpo, ca túa voz, en unha comedia máis, porque supónse que dice que non, e a xente cree que non, pero ti senteste máis vulnerable cando non faz gracia, que cando non conectan contigo e ca túa pena. Porque ao final estamos máis acostumbrados a que estamos chorando solos e, pois, xa está, non me faz caso, pois non faz caso, non pasa nada, incluso o agradecemos, sabes? É algo que non é tan contra a natura, pero sentir que intentas facer reír a alguén, esa persona non se ríe, é moi desagradable, moi desagradable. Entonces, cando estás planteando unha escena de comedia e ti queres sacar este personaje, a outra persona ten que confiar moito en ti para abrirse e expoñerse, e se eu lle digo fai isto, exemplo absurdo, vale, pero ahora di esta frase facendo así, pois tens que atrever a iso, e para iso teñen que confiar en ti e ti tens que confiar en eles, en que ao principio non vai a salir como ti tes na cabeza, pero que hai un proceso. Claro, entonces é como unha cousa moito de confiar uns nos outros, e como ese traballo xa estaba feito, eles se portaron genial comigo, genial, porque eu tamén son moi... A veces son moi, non cerrada, pero sí que é verdad que tendo moito a ser moi líder, ao mellor quero facer as cousas así, quero que se fagan ben. Si de repente non estades concentrados
tomo o personal, eu tuve que aprender a facer tamén ese traballo de Irene, relájate, non seas tan nazi neso, sabes? E fíxeno, estou moi orgullosa, foi tamén, dixeronme moitas veces, Irene, cálmate, e pensei, tes razón, cálmate, e ao revés, a veces de dicirles, chicos, ese que tomas isto en serio, e eles dicir, pois tes razón tamén. Outras veces ao revés, tamén dicirme, Ire, hai que dar vida, e eu dicirlles, pois tenes razón. O sea, é como moita de comunicación. Pero foi surgindo, foi super agradecido. Pero claro, unha cousa é o proceso creativo, que o tiñamos todo controlado, e outra é o proceso xa de búscate un escenógrafo, monta a escenografía, busca cartos, dádevos de alta, envía facturas, negocia así precios e cachés, móete, alquila unha furgo, vente para Galicia, ahora isto vende este lado, este material vende outro, ou redes de iluminación, son moitísimas cousas que eu sei que non fixera nin afrontar na miña vida. Era como que eu a Irene artista máis ou menos vou controlando. Pero Irene empresaria... No. Esa acollida que tal foi? Porque ao final é unha obra de teatro que, bueno, é da época da transición, non? Sí. É como un tema moi serio, pero levado desde a comedia. E como foi esa acollida? No público, dis? Sí, claro, sí. Buah, increíble. Foi increíble. É verdad... É máis fácil levalo... Sí, é que eu creo que está feita de tal forma... A ver como explico isto. Eu quería tratar todo. O sea, eu quería de repente que fora unha cousa moi exagerada, de temas moi dramáticos, e moi... Quería que fora unha cousa moi exagerada. Efectivamente, creo que metí todo que todos os conflictos que pode ter unha familia, creo que están na obra de teatro. Pero quería xusto eso para poder que fora tan pasado que a comedia fora casi inevitable. O sea, non podes tomarte en serio tanto drama, sabes? É como cando ti estás mal un día, non sei se vos pasou, pero a mí me pasou moitísimas veces que estás mal, sentes que todo che sale mal, e de repente danche unha mala noticia, e de repente tal, e imagínate, pasoume unha vez, estaba fatal, e de repente vou séntome traballando nun bar, querían matar a todo o mundo, estaba cansada, estaba queimada, sentei e me metí o pelo cunha fregona, non podes non reírte, que é comedia. Chega un punto no que está todo tan mal que diste, joder. Casi unha manilla da porta. Exacto. Entón, cando ti observas de fora, deime conta que cando observas de fora tanto drama en riba de outro, chega un punto no que te ríes, no que dices que non te podes tomar en serio isto. Entón, a xente pillou un pouco eso. É verdad que cando estrenamos en Ames, a chica que nos programou, María, cando acabou a obra dixome, Dios mío, cando nombran, o sea, cando o primeiro que nombran, empezan a nombrar, claro, de Franco, da transición, e o primeiro que din é Franco. Ela quedou blanca, dixo, Dios mío, eu programei isto, non vira a obra antes, a ver en que dá isto, e a ver en que berenjenales se mete, e como... Pero xa cando foi pasando, eu que a xente se ría, que estaba tomado todo desde... Porque ao final creo que non ofende a nadie, todo o contrario, se ofende a alguén, pois entendo que o problema é esa persona, porque desde logo na obra non hai nada que poda... Non, para nada, nin intención, nin creo que de verdad trate ningún tema de forma ofensiva. Entonces, a xente reíase. Cando... É verdad que eu contaba con que fora agradable, ao final é que se non non estrenas. O sea, estrenar na Madrid daba un pouco igual, pero para mí traerla aquí era un soño. O sea, eu quería estrenar na Serra e que a miña xente ver a xente que eu conozo de toda a vida, leválo ao escenario no que eu actuei 1000 veces gratis, pois decir, joe, ahora veño de forma profesional aquí e enseño vos isto que traballei moito, e que é polo que eu me fundo aquí. Non son moito da miña terra, pero moitísimo. Entón, tamén, sempre que estou alá, móveme moito todo o que aquí. Para mí, estar alá pensando en traerlo aquí, en estrenarlo aquí, era un soño, pero a veces era moitísima responsabilidade. Eu contaba con que iba a salir ben, a xente iba a gustar, porque senón non o hubiera traído, porque me daba moito respeto. Pero non me esperaba que se fueran a reír tanto, e escoitar as carcajadas, literalmente, sobre todo en Noia, no Liceo, que foi para min como directora, diríamos que foi onde mellor saleu. Eu pensei, Dios, que guai, que eu escribira isto na miña casa, que ni siquiera lle puxera importancia, ni siquiera pensei, escribí no fin, e agora está un montón de xente reíndose de isto, e eles están... Gracias. Fóramos, de feito, palabras... Sí, fixo moita ilusión. Porque, a ver, ao final tives un título, podes imaginar algo, pero despois o que hai... Claro, non ten. Fora increíble.
A ver, gústame que un tema serio se leve desde Desde a comedia. Eu creo que como se teñen que levar no fondo todos os temas serios. Sí. E os non serios tamén. E que senón de que, mira, repito, son moi intensas, son moi dramáticas, moi Me pasa. chorona, e hai que selo. Pero, o sea, hai que chorar e hai que darlle a seriedade ás cousas que teñen. Pero xa está, unha vez que se pasa a seriedade, tamén te podes rir, senón que facemos, Claro. sabes? Creo que é importante eso. A xente, ao final, xusto isto foi un pouco post-pandemia tamén, cando empezamos a montala, a xente tiña ganas de reírse. Sí, de salir e de todo tamén, así que eso tamén animou moito a encher as salas. Sí, claro. Pero direi que a xente aquí tamén é moi bo público, porque sí, van, o sea, é verdad que tampouco hai, cando hai, o sea, vas cando hai, porque non hai todos os días. Sí. Igual se houvese todos os días unha programación, pois non se iba tanto, Sí, pero incluso no outono teatral, é dicir, Sempre. cada 2 días está sempre, eu creo que o público aquí é moi... A xente aquí, en general, o pouco que o viene tal, interésase moito pola cultura, e iso é super bo. Eu é unha cousa que agradezo moitísimo, moitísimo, e que por eso tamén me move moito querer seguir traendo proxectos aquí, sabes? Para a túa familia foi a primeira vez que a veu ali no Pazo de Disparate? A obra esta? Sí. Sí. En Ames foi a primeira vez que a viron, despois viron no Liceo, viron en todos os lados. Direi que a miña nai tuve que obligar un pouco a que viñera ao resto dos sitios, porque ela é moito de, pero se xa fun, e despois dixo, terras. Pero, no, é a que máis me apoia, a verdad, pero, por outro lado, é como máis, de, bueno, pero si, ao final viñeron aos 3 sitios, eu agradecino moito porque tamén son moi, sobre todo a miña nai, é verdad que a miña avoa é máis, pois como todas as avós, que ven, sí, Claro. pero miña nai e meu irmán son un pouco máis público objetivo, sabes? E miña nai cando está mellor, e cando non lle gusta algo, dimo. E de feito ela, ao final, cando escribín, recordo habelo escrito, tiña que entregar a obra completa, porque xa tiñamos escenógrafo, xa tiñamos tal, eu tiña que mandar a obra a él, e non tiña o final. Escribí un día rapidísimo, pensando, isto non vai funcionar. E mandei a miña nai, o sea, enseñeillo, e dixome, Non me di nada. e pensei, joder, pois... Pero despois de voltas eu pensei, non, vai funcionar. E cando veu dixome, pois mira, sí, pensei que non e funcionou, e de feito estuvo guai, gustou moita xente. Entón, sí, foi a primeira vez que o viron. E para min, realmente era un punto, para min que poder ver a miña familia, as miñas amigas, joder, toda a xente, en realidad todos. O sea, vos, xente que eu vexo nas festas, xente que eu vexo en comidas familiares ou que sea, de repente velos a todos no teatro, penso... Que guai, gustame moito estar aquí. Ten que ser super emotivo tamén. Sí, no momento non procesas tanto, o sea, xente está abrumada porque hai moita xente falándoche, é increíble daste conta do que queres porque ao final, cando estamos aquí, eu cheguei un momento no que eu pensaba tamén, eu non sinto-me agobiada, non quero... Estaba agobiada de estar aquí, e cando te vas, e cando te das conta. Sí. E, de feito, a obra que estou escribindo é maior. Vai sobre eso, literalmente, que tamén a quero traer aquí, é o proxecto. Vai de eso, vai de que ti, o mellor estás aquí e sientes que te afogas, pero cando te vas, pensas, joder, é que esta é a miña xente. Sí, entonces, é verdad que ao principio, cando levas 3 días seguidos, é moi cansado, chicos, porque cando non tes moitísimos cartos detrás que che valen ou unha gran productora, e tes que montar e desmontar, e tes que irte de aquí para lá, é super cansado. Pero cando acaba, eu penso, dices, wow, canto cariño, en tan pouco tempo, se é... Enfermei tamén me lo dijo, cheguei a Madrid e non pude ir a traballar o día seguinte, estaba malísimo, pero... É increíble, o sea, merece moitísimo pena. É como eso de estar sempre con mismo... Non chega un punto que dices, xa estou farto, xa me queima... Sí. Ou polos personajes tamén, polos actores que están facendo sempre o mismo. Sempre o mesmo personaje. Claro. Che cae mal o teu personaje. Ese é rarísimo que pase, porque non podes interpretar un personaje co que non tes un feeling, ainda que sea malo, ainda que sea cativo, ainda que sea un bicho, da igual porque tens que buscar a forma de conectar con él. Pero sí que é verdad que cando estás na tua casa, claro, teatro, o principal problema, non é problema, que non se me malinterprete, pero sí que é, ao fondo somos personas. O principal problema do teatro é que
e os viernes pola noite, os sábados pola noite, os domingos, cando libras o lunes, é o día que non hai teatro. Claro, que a mellor pasaste todo o día na casa, o viernes, ou por aí, ou fostes a tomar unhas cañas, ou que sea, e tes función despois. E cando é a función número 150, dis, joder, pois eu quería tomar unha caña máis, non quero irme agora a cambiarme. Claro, en Madrid, bueno, que vos vou contar que fai máis frío ainda, pero en Madrid tamén fai frío. O mellor, cando estás en noviembre, metida nun bar cos teus colegas, e te tes que ir a cambiarte de roupa, a maquillarte, para despois para facer unha hora da mesma función, dá moitísima pereza. O sea, é verdad, dá moitísima pereza. Pero tamén é verdad que cando sales, dis, menos mal. Que ben. É que é super agradecido, chicos, non sei, ojalá todo o mundo pudera experimentar o que é acabar de traballar cun aplauso. Eu teño, repito outra vez, que por si non o dixen, son moi dramática. Días que a mellor estás mal. Eu recordo que estaba vivindo unha ruptura moi dramática tamén. O día que cortei con esta persona, tiña función despois. 2 veces, de feito, pasou, me cortei con 2 personas e despois tiña función. Pensei... Non, ojalá a vida que eu me merezo sería esa, para ter de que falar. Non, pero en 2 momentos da miña vida distintos, un foi máis dramático que outro, pero foron, joder, de marchar mal e de pensar, santo Dios, eu estou malísima aquí. E agora teño que ir a... Unha era unha comedia e outra era a Celestina. Eu pensaba que non podo, os ollos hinchados, e agora vai, vístete, maquíllate, que non se che note. E salía pensando, buah, que alivio, porque conseguía concentrarme mellor que nunca e por 2 horas non era eu, nin eran os meus dramas, eran os dramas dunha señora, dunha muller do siglo XV que se vai a tirar dun balcón. Joder, pois que ben, estás peor que a min. Sabes, entonces, axúdache moitísimo, é un respiro, é que despois acabes de traballar e a xente che aplauda, dis, home, a vida que eu me merezo. Cando te fartas de poñer copas e de compaginar traballos e de sufrir e de que che dixan que non e de luchar, ao final é un mundo super sacrificado, dis, pois, o mínimo que me merece é que cando por fin traballo e acabo me aplaudas, claro que sí. Buah, ojalá todo o mundo pudera experimentar eso, chicos. Algún compañeiro teu dixeche, por exemplo, agora cando estaba facendo obra, dixeche que iba a facer este, que iba a facer outro, e dixeche, foi a mí ese personaje non me chama a atención, ou non vexo que poda facer ese personaje. Pasouche? Mais ou menos, sí e non. Tuve a suerte de que por agora os personajes que me ofreceron ou cos que tal sempre foron moi guais. O sea, creo que sempre todos tuveron bastante chicha, pero sí que é verdad que hai veces que dis, pasoume en A Locada Rutina, por exemplo, unha escena tiña con outro personaje pensado, creo que se me daría mellor co outro. E o director dicíame, no, ti eres perfecta para este, porque é o teu perfil, porque tal. Eu pensaba, vale, pero non o encontro. O sea, ao principio afróntalo como con ganas, nunca me pasou de decir isto non é para min, pero sí que é verdad que me pasou de unha vez que empezas a traballar, decir, Dios, non o encontro. Non o encontro, eso sí que dá moitísimo vértigo, porque ti pensas, non me sinto cómoda, non o podo facer natural, non me ubico aquí, e pasoume moito tempo con un personaje, costoume moitísimo, e tuve que estar moi concentrada, e pasoume nesa mesma obra, pasoume con 2, facía 2 distintos, con un estaba aí un pouco sempre de equilibrio, é verdad que ao final encontreino, el axudoume moito a traballalo, o director axudoume moito a traballalo, é guai, pero o outro era unha muller que estaba moi cabreada, e discutía moitísimo co marido, era unha discusión de parexa, pero era comedia, era moi cómico, pero eu teño tanta mala hostia que se me vía, intentaba eu en castellano falo como bastante neutro, porque ao final, cando aprendín a falar castellano así, vai, falo bastante neutro, entonces notábaseme máis a mala hostia, dixo o director, por que non probas a facelo con un acento gallego exagerado? O sea, en castellano, pero con acento gallego exagerado. E de repente vin a luz, e de repente era divertidísimo, tiña moitísima comedia, entonces hai veces que te bates contra unha parede e pensas non me sale, ese é o traballo do director tamén, decir, vale, se ves que o actor se está chocando ou intenta e non encontra as súas ferramentas para ir, o mellor é que eres ti, que eso pasoume vino eu entendino cando fun directora, o mellor eres ti quen ten que ver
que aquí non vai a entrar, non todas as persoas teñen a enerxía de todos os personajes. O mellor é algo que ti tens que cambiar aí, pois o mellor no personaje, ou o mellor guiar o actor por un sitio distinto. Entonces, aí foi moi inteligente o meu director que me dixo, proba con isto, encontroume. É moi difícil. É que a mí, bueno, é que agora estamos cambiando de tema. É que claro, sí, pero é que a mí o tema do personaje sí que me parece moi interesante, porque comentases antes que nunha obra tiñas que chorar e, por exemplo, eso, como che sale? Ou, por exemplo, nunha comedia que te hace rir e acaba de salo ca parexa, e igual non che apetece rir. Nada. Ou igual non che Ou ao apetece, revés, ou non che apetece chorar nese momento que seguramente telo que forzar. Que pensas? Ou como faz? Ou como son os entrenos tamén? Ou sei, esas cousas. Xa, a ver, aí por un lado, para eso está a técnica. O sea, que ao final, si todo o mundo, bueno, non sei se todo o mundo, non me atrevo a decir isto porque non sei se todo o mundo pode facelo ou non, incluso cos estudios, pero nin no meu nin en ninguna profesión. Eu non sei se eu estudio 4 anos de ingeniería podo ser ingeniera, a verdad, non o sei. Tampouco sei se un ingeniero X pode ser actor, non o sei. Pero é verdad que hai uns estudios que están aí que sirven para que canto menos unha persona que ten as capacidades as poda desarrollar. Claro. Entonces, é verdad que moitas veces tiras de técnica e sabes que eso o faz técnico. Pero tamén é verdad que é o que vos decía antes. A miña técnica para algunhas cousas sí, para outras cóstame, son unha persona moi física. Entonces, para reír, que é máis fácil, empezo por aí, é simplemente coller enerxía, é estar. Estou pasando así todo o rato, perdón. Que si debe que tarda. Me parece como super ofensivo, ¿no? Para reír, meterte na enerxía, tirar para diante, sobre todo para iso tamén tes os compañeiros. Que ti estás aquí, pero eles están aquí, si queres, deixas arrastrar pola enerxía deles, tens que estar moi cerrado e ser un bicho para que alguén este de bo rollo, o público, tamén o que falábamos antes, ao final, dache esa enerxía, estás concentrado, estás noutro ambiente, por moi mal que estés, de repente, se che sacan de festa, che poñen a tua canción favorita, che visten guapa, diste, bueno, pois hasta non está tan mal, sabes, pois o mismo, se estás no momento, estás. Reírte, meteste no rollo, para chorar, Hai que para chorar ten que ser un mundo. para chorar é verdad que hai veces que non o consigues e non o consigues. É un director que che forza a chorar, para min é un mal director. En tele podo entendelo porque necesitas o plano das lágrimas e necesítalo e chimpún. Pero en tele, en escenas ainda pode haber. Exacto, artificiales. Faise. Pero hai que en teatro. Pero en teatro non. Morreu mo can. A ver, non deberías. Morreu mo cavante. Direiche que hai moitos... Esa é unha técnica que se usa e eu estou completamente en contra. Actuar, o sea, ti para actuar non tens que entrar na túa propia vida. Tens que entrar nas túas emocións, que é moi distinto. Aprender a controlar as túas emocións desde o punto técnico é moi distinto a ter que pensar nos teus problemas personales para leválos a un personaje. Si ti estás de verdad concentrado, é como cando estás vendo unha película. A ti está che pasando o que che está pasando o personaje, non, pero está lo vendo e choras. E choras, sí. Por que? Porque o sintes como teu. Ou porque empatizas. Ao final é un traballo de empatía co personaje. Entón, se estás concentrado de verdad, ti empatizas ca historia do personaje. Eres capaz de facelo, pero non sempre estás concentrado de verdad. E aí sí que vos direi que eu teño tirado de cascos, o sea, de antes de salir, sobre todo en Celestina, que era onde máis dramática estaba, de poñerme a miña música e estar concentrado na miña música e estar pensando. Nunca cheguei a pensar, bueno, sí. Eu creo que fixemos todos en algún momento tal, decir... E tamén a verdade que é un pouco catárquico. É un pouco catárquico porque ao final choras, ti tiñas falta de chorar, ao final choras e sales novo. Pero intento non facelo, intento non mezclar o meu personal, porque despois non pechas. O sea, quero dicir, ti abres eso aí, sales a escena, non estás concentrado no que estás facendo, estás concentrado en chorar, e ao final choras polo teu drama, que non lle interesa a ninguén, non o disfrutas ti, ao público non lle chega da mesma maneira. Entonces, sí que eu teño tirado de música, que sei que xa me move a min emocións, pero aprendes a traballar emocións. Tamén hai unha cousa moi que facemos os actores, que é que cando ti estás mal, diste, como estarei chorando? Como cheguei a chorar? Sí, entonces aprendes un pouco a tirar o sea, hai unha cousa na respiración que che fai, hai unha cousa nos ollos que che fai chorar, hai unha cousa de reter, que che fai entrar en unha emoción. Porque ou para aliviar a ansiedade tiras da respiración, ou porque a meditación é todo respiración, porque é o que che leva as emocións, ao final é o que che fai que as calmes.
Entonces, unha hiperventilación faiche entrar en un estado de ansiedade. Unha relajación da respiración faiche entrar en un estado máis de relax. Aprendes a traballar con eso tamén. Si que eres capaz de forzar o choro. Non é moi fuerte, direivos. Entonces, eu si tiro máis de a mellor conectar. Ese tamén é un traballo. Perdón porque me estou metendo como moito no background, pero hai un traballo que ti fas previo nos ensaios, que, por exemplo, si ti necesitas para un personaje, recordo que fixen unha chica, se chama unha escena de La mujer judía, de Brecht, é unha escena preciosa, pero tristísima, na que unha muller judía, na época do Holocausto, o seu marido é nazi. Entonces, ela quere seguir, evidentemente, ela sabe que o seu marido cada vez a desprecia máis por ser judío, ao final está empezando a gestarse todo o nazismo. É unha conversación que ela ten consigo mesma practicando o que lle gustaría decirlle ao marido que non se atreva a decir. Entonces, aí ela está facendo a maleta porque se vai a ir, colle uns guantes, vale, pois para preparar ese personaje eu non era capaz de conectar, eu non vivín, adiós, gracias, o Holocausto. Eu nese momento non tiña agora, non tiña un marido, non tiña un fillo que deixar, hai moitas cosas que non tes. Entonces, para preparar ese personaje, e para poder chorar no momento, ti teste que preparar antes. Que fixen? Coller un cuaderno e escribir un diario dese personaje. Entonces, todas as cousas que eu mencionaba no texto, pois, por exemplo, os guantes, colle os guantes, pois eu escribía, e pensar que estamos mal na cabeza, de verdad, con toda a razón do mundo, pero é un traballo que de verdade hai que facer. Vos sabedes a xente que se crea as súas propias mentiras, pois iso é o que hai que facer sendo actor. O sea, hai que imaginarse tanto algo que crees que pasou. Entonces, eu escribí, pois, hoxe pola mañán o meu marido, que é tal, veu a pasear comigo e vin este escaparate, imaginábamos escaparate, estes guantes, imaginábamos guantes, escribía todo isto. Dixenlle que non nos quería, pero o día seguinte ele chegoume con eles, habíamos comprado. Entonces, no momento no que ti lees eso, moitas veces, te imaginas, ves fotos de Berlín desa época, te imaginas as cousas de verdade, tes esa imagen creada, cando ti estás na escena, a pouco que estés concentrado, colles os guantes e tes esa imagen de atrás. Entonces tes donde agarrarte para poder falar con verdade eso. Esos son traballos que hai que facer nos ensaios para que despois o día da función che requiera moito menos esfuerzo, que así requiere, pero che requiera moito menos esfuerzo chorar. Entonces, entre todo o traballo que tes previo, máis que ti te concentres, que te poñas a música ou que depende de cada actor, consíguelo ou non, que tamén houve días que non chorei, que pensei, estuve desconectadísima, a xente aplaudiu igual, gustoume, como non ten con que comparar, foise contenta para casa, penso, pois xa está. Mas tampouco, o público tampouco sabe se aí é unha escena de que ti tes que chorar. Claro, eso houve. Ti, sobre todo, a ver, cando é unha función de un día, que ti vas hoxe e preparas todo esta obra para hoxe, é máis frustrante, porque se ti xusto ese día non estás conectado e non chegas as emocións, ainda que a xente lle gustara bastante frustrado, porque dis, non te saleu. Claro, e non o disfrutas da mesma maneira, que ao final é tan guai meterte dentro do personaje, ser outra persona. Increíble, chicos, é increíble. É divertidísimo, porque eres outra persona. Entonces, se non o vives, vaste frustrado, pero cando vas ao teatro todos os días, é unha obra que fas todos os días, pois se non sale hoxe, saldrá mañán, sinto por ti que pagaste esa entrada, pero fijo que tamén che gustou, mellor se viñeras mañán gustaba che máis, pero... Entonces, pues, o que sei, pasa en todas as profesións. Sí. Vas a ver o partido de Madrid, eres super fanático de Madrid e perde, pois jodeste. Non foi o golazo que pudestes haber visto en outro partido que foras, pero é que pasa en todo. Sí, totalmente. É que o personaje é un tema super interesante, por iso volvín atrás e a queiras. É que a min parece super... e meterte no personaje e non entrar na túa vida. E claro, tamén. Hai moitos profesores moi tarados e moi mala xente que van de psicólogos e que en ejercicios, en clase, con menos claro, ti empezas a estudiar isto realmente, se o fas na escuela, ti tens 17, 18 anos, todos os actores ao final somos un pouco intensos, un pouco dramáticos, ti xogas cas túas emocións, tío, tens que ter moito cuidado, hai moitos profesores que che din vamos a intentar chorar, vale, pois pensa en isto, e che din
porque a mellor ti non queres meterte, de verdad que non queres, ni siquiera te planteas se queres ou non meterte, simplemente estás na superficie, fin. Empecé a indagar, e por que pasaría se non o conseguiras, e que significa entón esta persona para ti, e por que tratastes tanto a esta persona, e que non tuvestes a esta outra persona cando eras pequeno, e chega un punto no que dis, joder, teño problemas que non sabía que tiña, e todo por intentar chorar unha clase de interpretación, non me merece a pena, e hai moitos actores que pensan, isto non é para mí por eso, porque salen desquiciados, lógico, entonces hai profesores que poden ser boísimos actores, pero non necesariamente vos profesores, tens que ter moito cuidado, ao final estás traballando ca cabeza da xente, tío. É moi delicado, moi delicado. Xa moitas veces, cando estás desde fora, che costa salir, ou viertas unha obra dura, un personaje duro, fixa un personaje de unha obra que se chama Casa de Muñecas, de Ibsen, é unha obra durísima. Ademais, ten moito desgaste, facía o personaje de Nora Helmer, que é a chica protagonista que empeza sendo como unha muñeca manipulada polo seu... non manipulada, é unha historia de... que non quero dicir maltrato, era outra época, hai que contextualizar as cousas tamén. Era outra época, pero era unha época na que a muller era o que era servía home, dedicábase a ser guapa, e a ser bonita, e a cuidar os fillos, e a... Claro, estou moi alejada de eso, moi alejada, eu non teño fillos, gracias a Dios, nunca viví unha relación na que se me tratara así, nunca permitín tampouco, que eso nunca se sabe a onde che pode levar a vida, e ao final non é o que ti permitas, sino X, delicado como para meterse nesto, pero sí que a verdade que eu estaba moi alejada de ese personaje, e tens que meter, e tens que buscar como empatizas con eso. Era un personaje que estaba desde o principio hasta o final, non salía de escenario, era unha hora e media de función e eu non salía, vivía unha violación no escenario, vivía cousas moi duras, e pasaba de ser un personaje super a ser unha muller que de repente vivía cousas moi heavies, se daba conta de que isto non era o que ela quería, nin o que ela merecía, nin o que debería querer nadie, e marchaba e abandonaba o seu marido, e a pesar deso quería, o sea, non era rabia, era pensar que non o podes facer mellor, era como unha condescendencia que vivía con el. É moi complicado meterse aí, moi complicado, e traballar iso é moi complicado, e eu salía desa función a veces guai, e a veces dicindo, hasta creo que quero irme para casa, teño a cabeza moi saturada, e non sentía que para nada pensase nin en mí, nin na miña vida, nin tiña nada que ver con ela, nin nada, pero sí que o que falábamos, empatizas. Una de esas personas diste, joder, tío, pues a mellor ahora en cambio salías da comedia, de facer comedia, e querías irte de risas e de carnes. Contagias. Claro, entón imagínate se por riba tes un director que che di, pensa nesto, pensa non sei que, o teu pasado, a túa exparexa, o que che pegaron, tua nai, o gato que che morreu onte, pois non quero, non quero, destrozo, hai que ter moito cuidado, moito. Non é unha boa técnica. Para min, o teatro é xogar, empatizar, e por iso xusto non todo o mundo pode facer. Si se tratase de pensar no teu drama e chorar por iso, todo o mundo ten dramas, non todo o mundo podría facer. Sí, experimentar ao final. Pois, nada, por min a última pregunta, que consello lle darías a xente nova que vive, pois eso, en povos pequenos ou que en cidades que non hai o que se queren dedicar, que é o mundo do escenario en general? É que se queiran dedicar a eso. Sí. Que consellos? Eu intento non dar moitos consellos. Porque nunca canso, sabes, para darlle consellos a nadie, porque o único que podo é decirlle o pouco que eu sei, que é, primeiro, que é moi difícil, é dificilísimo, o sea, é dificilísimo. Estudialo ou destacar ou a que te refieres? Todo, é moi difícil ter a cabeza centrada en iso, sobre todo porque a época na que nos pilla, eu volvo mismo, de estudios, é unha época na que nos estamos formando como personas, e sobre todo en pueblos pequenos, que eu amo a serra con toda a miña alma, pero a realidad é que cando ti vives en un pueblo pequeno, agora máis, gracias a Dios, porque agora si ves máis, agora estamos todos moito máis conectados, nós non medramos con TikTok, as cousas como son, nin con historias de Instagram, entonces ti tes o teu rol e tes os teus referentes. Ahora é moi distinto. Non sabes tanto como eres ti, eu nunca me importou moito ser juzgada, a verdad que non era unha cousa que... Pero sí que é verdad que ti tes un rol no que sintes que estás aí encaixada,
e non sabes moi ben como salir de él, ao mellor, sabes? Entonces, é bastante complicado decir, pois a mellor hai estas opcións, ou non sei. Entonces, que te abras e que intentes ver máis alá, pero que seas moi consciente de que hai moitísima xente querendo dedicarse a isto, ou dedicándose a isto, moitísima competencia que non... Ao final é competencia. O sea, queiras que non é competencia. Sí, pode levar mellor ou peor. Pero claro, cando ti crecestes nun ambiente pequeno, non vistes moitas cousas, comparaste con todo e sinteste pequeno. Bueno, mellor eu falo da miña experiencia, pero sinteste pequeno. É casi inevitable que todo o mundo se sinta pequeno, porque non ves tanto todo o que tes ti, sino que ves todo o que teñen os demais. E dis, Dios, canto talento, cantos, ou se non tes tanto talento, cantos anos levas en isto, ou cantos conocimientos tes desto outro, ou canto leestes, canto sabes desto, ou ti vivistes en Madrid e pudestes acceder ao teatro a ir a funcións desde que eras pequeno, non? É inevitable que sempre que estás en un ambiente bastante pequeno non sepas o grande que é o de fora, e cando de repente te encontras con todo o de fora dis, Dios, son enana, que fajo aquí? Non lle teñas medo a iso? Non, teño porque me quitei, tú veñes por aí, teño, pero tens que encontrarte a ti. E o que sí que diría, o único consello de verdad que sí que lle diría é que non podes escapar deso, creo. O sea, se ti levas eso dentro, non podes escapar. Vai antes ou despois, basta dar de bruces con que queres facelo e vai lo acabar facendo. Non é mellor que sea antes, eu para mí non sei o que me dixo, o sea, a frase que me dixo miña nai para mí quedoume sempre, que é, eu sabía desde pequena que ti ibas a querer facer isto, mellor antes que despois. O sea, iso mesmo, mellor antes que despois. Ojalá se sintan apoiados como me sentín eu, e se non, a veces tens que desprender de cousas hasta que as persoas que de verdade che queren che apoian, a veces a xente que ten medo, a que non che vai a ben ou a que o que sea. Sobreprotección. Si, tira para diante, tío, porque a vida é unha, non sabes cando se che acaba, e polo menos o que vivistes vive contento facendo o que ti quixestes, porque basta frustrar. Creo que é super importante tirar para diante co todo. Que guai. Super. Nada, pues, bueno. Sí, nada, eu, por min, gustoume os teus consellos. Gracias. No, digo porque ao final o que des ti, que a xente se sente pequena, e con comparación a outras persoas que tuveron máis acceso a ir a clase de teatro casi sempre, así, pero, por exemplo, unha persona como ti, que non tuvo esas cousas, pode preguntar, pode querer aprender moito máis que outras persoas tamén, sabes? Pero direiche que as persoas que tuveron acceso a moitas cousas teñen outras, o sea, faltanlles outras que lles van sentirse fatal e non te das conta hasta que de verdad ti non enseñas a tua vulnerabilidade, que falas co resto, porque normalmente a postura que... Perdón, estou me rollando moitísimo. A postura que en todas as profesións tamén, en todos os ámbitos, a postura que ti adoptas cando te sintes pequeno é de... Pois non me vou a mostrar tan... O sea, non me vou... A veces podes parecer incluso prepotente ou alejaste de xente ou intentas non falar ca persona que sintes que está por encima de ti ou ao mellor por envidia, que a todos o vivimos, eu agora, gracias a Dios, non me sinto así, non a teño de nadie, porque aprendín a traballala, pero tuve na, joder, todas, porque ao final metenche con 15 anos nunha clase de ballet, ti creste super pro en ballet, e de repente metenche nunha clase con nenas que se levantan a perna hasta aquí e que están hiperdelgadas e ti non, e dinche, deberías estar así. Claro que che crea trastornos, claro que te comparas por moito que no teu pueblo te sintas a mellor bailando, pois non, é que non o eres, sempre vai haber alguén mellor que ti, entonces normalmente adoptamos unha postura de inferioridade, de non acercarnos a xente que creemos superior a nós, e cando falas por fin, curas eso, falas ca xente que crees que é superior a ti, daste conta de que esa xente vía en ti cousas que ti non vías en ti, pola cal che creía superior a ela, e que ela ten moitísimas vulnerabilidades, e dis ti, tío, como pode ser, si eres perfecta, como podes ter medo a isto? E dixe, pois sí. E hai moitas veces de fora fanche competir e non te das conta, e cando falas con esa persona dis ti, tío, somos compañeiros, non hai nada máis mellor e máis bonito e máis sano que ver a xente como compañeiros e non como competencia, a pesar do que te encontres e do complicado que é precioso.
é precioso, porque te vas a sentir tan axudado, Entonces, sí, a mí faltarme moitísimas cousas, eu sentime pequenísima, e ainda a día de hoxe. Pero... Tamén é un mundo de rodar moito, de conocer moito... Sí, pero tens que darte conta que sempre te vas a sentir pequeno. Eu creo que nunca te vas a sentir preparado o suficiente para facer algo. Non sei como era dito isto, o que non sabe nada cree que o sabe todo, e o que máis sabe cree que nunca sabe o suficiente, sabes? Sempre é o que máis pequeno se siente. Efectivamente, sempre, eso é, canto máis sabes, máis te das conta da cantidade, canto máis te moves. Claro, de repente queres ir a tomar clases a máis sitios e máis xente boa conoces, e dices, Dios mío, que che dá pánico, dache pánico meterte nunha clase de baile, meterte en... A mí sí que me dá un día de hoxe, con casi 30 anos. Ainda queda. Ainda queda un ano, para nós, chicos. Uns días. Os días para 29, para 30 ainda queda un ano. Un ano e uns días. Cando se son estos a terás 29. Sí. Ai. Bueno, moita honra, moi ben levados ou non? Sí, Home, claro. Gracias. Bótasche 20. Sí? Non. Bueno, nós ao final de cada entrevista facemos, bueno, temos na taza aquí unhas preguntas que escolles o papel que queiras e respondes... A que toque. A que Ah, sí. que che tamén, sí. Vale, venga. Esta. Lea alto, non? Sí, porfa. Si entendes a letra, sí. Joder! Sí, joder. Algo... Uy. Algunha vez se che olvidou o guión e tú tes que improvisar? Sí. Sí. Sí, a todas as persoas no mundo nos pasou eso. Sí. É o peor que che pode pasar na vida, chicos, estar diante de un público e de repente dicir, estou en blanco. Claro, que non é o mismo que se che olvide exactamente, podes usar palabras parecidas ou tal, a decir, non sei, Estou que teña que perdida, falar. literalmente estou perdida, sí. Gracias a Dios, Que pasa aí nesa situación? normalmente tes un compañeiro increíble o cal despois invitas a un café ou que che pida Che salva, non? que che salva. Normalmente, porque me pasou tamén gracias a Dios máis veces o contrario, que a persona que estaba enfrente miña se quedou en blanco e tirar eu. E ti salvaste. Sí, entonces sí que é verdad que cando é unha escena de dous, hai unha cousa moi boa, que cando é unha escena de dous, a outra persona ubica que te perdestes e tes que sálvache, dache o siguiente do texto. E cando eres ti solo, non se nota tanto porque eres ti solo, entón podes facer o que queiras. Tuve que improvisar, bueno, creo que tuve suerte porque se me dou ben. E tirei para diante, despois ubicaste outra vez e fin, pasou. Pero sí que é verdad que viví en dúas situacións, e conto super rapidísimo, non a min, pero que eu estaba involucrada, que pensei, mátame, toleo, porque claro, cando depende de ti, zafas. Non sabes como, pero zafas. Entrache como un instinto de supervivencia que zafas. Pero cando depende do resto, pero che involucra a ti, diste, E pasoume que unha compañeira miña, a que facía de Celestina, houve unha vez que se quedou en blanco. Pero en blanco, blanquísimo, e era xusto o momento máis álgido da obra, que era cando a Celestina mata a Sempronio, despois tiña que salir eu a chorar, o sea, era que en blanco, pero en blanco, blanquísimo. E aí eu estaba detrás, xusto, tiña que salir, pero non sabía si salir e salvala ou non e quedarme, entón o momento no que eu abrí a cortina como para salir, e de repente vin que ela retomaba e fixen ra. E foi terrible, pasei no fatal, foi horrible. E despois houve outro momento tamén, que foi o día do estreno da miña obra de teatro, lo del 75, en Ames, que eu estaba facendo técnico de luces en ese momento, e había como todo un diálogo de introductorio hasta que o protagonista decía, pues la noticia es que me han contratado. E ese día, que era o día do estreno, el chegou, pisou o escenario, o primeiro que dixo é me han contratado. Moveuse todo ao principio. Eu que digas que Dios mío. Claro, sabía que a él se iba a poñer nervioso, despois reímonos moitísimo, de ser un actor impresionante. Pois non sabemos que lle pasou, pero que nos pasa a todos, que de repente chegou e Ofelia, me han contratado, que me bueno, gracias a Dios, ela, que é o que pasa sempre, ubicouse super rápido e tirou. Ao final, cando estás
en escena tes adrenalina aquí, Xa. non podes non reaccionar, o sea, alguén reacciona sempre. E que ademais é un agobio. Sí. Que non sabes onde meterte, e un público mirando. que Como a veces ni siquiera se claro. darán conta. No, nunca. Pero- Bueno, nunca, a veces sí, Sí, pero a veces casi sí, pero- nunca. Si non saben o guión. Sí. Sí, é moi difícil que te des conta Pero bueno, de... ti aí agobiado, non sabes que Ti facer. pásalo mal, evidentemente en ese momento sales do personaje. Porque- Bueno, que a mí tamén pasaba na ESO de ir a facer teatro tal e cual, ou cando era pequena ir a baile e tal, olvidarme da coreografía, pima, entrar nunha agobio, Sí, si penses que marcho a se correr ou que fago? Penses que se che vai a vida, sí, sí, Bo, sí. horrible. A ver, hai responsabilidade sobre todo tamén porque hai xente que está pagando por ver eso. Claro. E quere ser profesional, pero ao final somos personas, todos entendemos. Claro, sí. E a maioría das É veces, directo. de verdad, sí, exacto. E a maioría das veces é que non te das conta, o público disfruta igual, tens que tirar para adiante, tens que tirar para adiante. A xente suele creer que o texto é a parte máis difícil de ser actor, é recordar, memorizar e tal, ou que te olvides, no, é o máis fácil, con moita diferencia, de verdad. Joder, De verdad. sí que é complicado. Non suele ser un problema, Joder, pero bueno. que guai, pois moitísimas gracias, Eliana. A vos, chicos, foi moi divertido, a verdad, pasou Estuvo bueno. ben. Pero fijo que me enrollei moitísimo. No sabe mirar polas da cuña. Estaría. Mira como salen as cousas para cando falamos todos. Non pasa nada, cantas outras cousas sabes? Moitísimas. Aquí a mí gustoume moito e nada, gracias por vir. Gracias a vos, chicos, por invitar. Bueno, eu foi o que che comentei antes cando estábamos fora de cámaras, que ao final isto tamén eu non che conocía e justamente que gracias a isto, a este proxecto, sala xente como a ti e que unha persona como a min que non che conocía, agora che poda conocer máis. Sí, que se conocen os talentos Por ao eso. final locales. Sí, bueno, a mí me dijo, porque tamén vos estou conociendo a vos. Claro. Claro. Ela sí que che conocía, eu Sí, non. pouco máis, Sí. xa. Pois, nada, moitas gracias. A vos? Ole, ole. Deixamos o rotulador para Sí. que firmes, dediques, Ah, todo teu. que ilusión, vale? Pois nada, logo, aquí xa estivemos. Veña, por a sombra. E fálame sempre.